que nos acompañan no pleno, no salón de pleno do Concello, e bons días a concelleiros e concelleiras do Concello de Gavia, da Corporación, e bons días a todos aqueles que nos siguen a través da página web do Concello de Gavia dos nosos destinos. Temos unha convocatoria, como conhecen todos os concelleiros e concelleiras que están no poder, unha convocatoria, unha sesión extraordinaria do Concello do Pleno de Valladolid, que se pone este día 1 de fevereiro, con un único punto de orden do día que cuestión de confianza realizada a acordo de aprobación do Orçamento Municipal para o exercicio de 2018. A proposta de cuestión de confianza, o primeiro se basea, o primeiro punto, que con data do 25 de 11 do 2018 foi debatido na sesión ordinaria do Pleno o asunto relativo á aprobación dos orçamentos municipais para o exercicio do 2018 se non ten a maioría necesaria para a súa aprobación. O segundo é que este asunto que xa coñeceu o Pleno e cuxa votación non motivo o número necesario de votos favorables volve a someter a súa consideración vinculando ao mesmo a aprobación da cuestión de confianza por os seguintes motivos e justificacións políticas. Non obter a confianza política da Corporación para desenrolar a acción de goberno provocando situacións de disidencia que bloquean o proceso de toma de decisións con trascendencia municipal. Terceiro, que fai obligado a contar ca confianza da Corporación aos efectos de poder conseguir a labor iniciada o día da miña elección como alcalde, por elo, de conformidade co disposto no artigo 127 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral, o que suscribe, neste caso o alcalde, evidentemente, plantea, primeiro, unha cuestión de confianza nos términos contidos no precepto antes citados e a vincula a aprobación dos orzamentos municipais para o exercicio do 2018. No caso de non se aprobase a cuestión de confianza, enterase aprobada inicialmente o orzamento municipal do 2018. Se no plazo dun mes, dende que se votase o presentamento da cuestión de confianza, non se presenta unha moción de censura con candidato alternativo a alcalde, de conformidade co previsto no artigo 197 da Lei 5/1985 do 19 de xullo do réxime electoral xeral. E segundo, proceder á publicación no boletín da provincia dos acordos oportunos. Por tanto, debido a proposta, agora hai un turno, evidentemente, de todos aqueles que queiran tomar parte no propio debate, pois, así iremos dando a palabra, como habitualmente se fai no propio debate, neste caso, o portavoz de Compromiso por Galicia, Manuel, esa. Vale, moi ben. Bom día a todos os presentes, de comunicación, os que nos siguen por as redes telemáticas. Bueno, en principio, pois, vou ratificar a aprobación do presuposto. Insisto en que o Goberno cumprir con este grupo nos exercicios anteriores, admite este ano as propostas de Compromiso por Galicia que se explicaron no Pleno. Entonces, por a miña parte, non teño dúda de que seguirán cumplindo e levando a cabo as propostas de Compromiso por Galicia. Eu creo que se están facendo as cousas dentro da capacidade inversora que ten este Concello, que se están facendo ben. Entonces, pois, por iso Compromiso pois está apoiando a este goberno. Creo que estamos sentando as bases de cara a un futuro mellor para todos. Creo que, sobre todo, que xa fixen fincapé no pleno da presentación dos presupostos, que temos un dos mellores servicios sociais que funcionan en toda a provincia. Evidentemente, outras hay que seguir exigindo ao goberno que se melloren, que tratemos incluso de conquerir un centro de día, que creo que é unha cousa importante para complementarse a Vigo, insisto, o buen funcionamento do servicio social. Creo que estamos levando a cabo outra actuación importante, que é tratar de conquerir un asilo novo
novo que axudará que máis residentes poidan ocupalo, que poidan ter mellor calidad, se a que teñen agora, desde logo, pois é excepcional dentro dos medios do edificio vivo. E espero que este prometo sexa xa unha realidade de comenzo de obra, pois, antes do remate da legislatura actual. Tamén aprobamos os presupostos, insisto, volvo a mencionalo, porque neles iban reflejados os trienios nominales, nominativos dos traballadores, para que poidan ter unha mellor calidad económica. Tamén este grupo xa se comprometeu públicamente en un dos temas pendentes que le preocupa sobre todo os xóvenes, os presos xóvenes, que vai contemplar a partida para o campo de guerra policial. Entonces, como non podía ser de outra maneira, evidentemente, pois as cousas fundamentales e outra relación de obras no capítulo inversor que refleja o goberno tamén a compromiso por Galicia, lle parece que son obras aceitadas dentro da capacidade económica, como digo, que temos. Entonces, pues, ratifico o mesmo. Tamén quero decir que este Concello que necesita son concelleiros comprometidos na realidade, non outra cousa, que se pretende alterar a realidade e confundir os vecinos, e moito menos provocar os pactos como se pretende antinatura. O sea que a miña ratificación, por suposto, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ribeiro Común? Sí, meu compañeiro, bo día a todos e a todas, a vecinos, a medios de comunicación, de prensa, logo, este proxecto vai ser unha ponte xeral que a goberno ao noso grupo non nos gusta moito por cuestións de incompatibilidade laboral. Sí, nos gusta este ambiente callose e queremos ademais que sería o que, al menos o que a Rivadavia precisa, esta implicación de diferentes representantes e a implicación da prensa en vivo e en directo, que nos entendemos que a Rivadavia desde logo non pode facer o seu seguimento desde a distancia. Entendemos que en tempos pretéritos se informou mellor a veciñanza e a prensa nunha sociedade democrática ten unha función esencial e primordial, igual que se retransmitan os plenos en directo, cuestión proposta por noso grupo e que o goberno propone moi ben, e cousa que hai que agradecer, porque eso tamén vai en aras dunha vai incrementar a participación cidadana. Sin máis preámbulos, o noso grupo desde logo non quere repetir debates. Creo que a nosa posición quedou nítida no pleno do pasado xoves alrededor dos orzamentos e do documento que plantexou e que nos plantexou os grupos o equipo de goberno. Reiterar a boa sintonía, cando menos o bo entendemento que hubo co Concelleiro de Facenda do goberno e que xa dixemos no seu día, desde logo para nós fixe unha función moi importante e así de xusto recoñecerte, pero nos entendemos que este documento non vale xa para a Rivadavia. Quero recordar tamén que o noso grupo facilitou e foi cómplice da gobernabilidade deste Concello. Para nós esta é unha función esencial. Así o fixemos en 2016 e 2017 nos dos pasados exercicios, e a moeda de cambio que nos deu o goberno foi a totalidade, casi totalidade de incumprimento desses acordos, o cal este, desde logo, é un elemento fundamental para que nós non podamos apoiar novamente os orzamentos, porque evidentemente o noso grupo se siente traizoado, cando menos por parte do goberno. Insisto en que non de todo o goberno. E ademais nos entendemos que xa que este orzamento sube, é un orzamento que aumenta progresivamente, tamén aumentou o ano anterior e aumenta este servicio, nos entendemos que tiña que haber moita máis implicación na partida de investimentos e na partida de servicios sociais.
partidas de servicios sociais debería ser, cando menos, maior e cando menos progresiva e análoga ao incremento dos orzamentos anuais. E non está sucedendo. Son servicios sociais sustentados basicamente a partir de colaboración de outras administracións. Nos entendemos que eso tamén se pode mellorar. E ademais, entendemos tamén que Ribadavia e o noso Concello ten unha gran cantidade, desde o noso punto de vista, excesiva e moitas veces totalmente prescindible de servicios municipais que están privatizados. Uns privatizados directamente, ademais, digo sempre o exemplo da agua, porque para nós é ilegítima esa concesión actual, manterse a concesión, hai que recordar que caducou, venceu fai 3 anos e desde entón ten unha prórroga desde todos os puntos de vista, por moi legal que sea esa prórroga, desde logo é contraproducente e vai contra os intereses xerais do municipio de Ribadavia, das vecinas e dos vecinos. Nos entendemos que eso non podemos darle un ano máis a cual. Dixémoslo reiteradas veces, puxémoslo a este pleno que incluso hubo un preacordo, hubo unha declaración de intencións de frenar esta cuestión e unha vez máis destes orzamentos se registra continuar e se propón continuar con esta privatización. E depois hai outras privatizacións que, no noso punto de vista, deberían xa pararse de vez, e incluso hai privatizacións encubertas, con externalizacións constantes a empresa de manual deste Concello, deste goberno, mellor dito, donde o día a día do servicio eléctrico está esta mesma empresa. Nos entendemos que isto tamén hai que crear e caminar para outro modelo. Insisto en que non quero repetir o debate dos orzamentos. Todo parece indicar, por menos esta é a visión do Ribeiro Común, de que estes orzamentos e, por tanto, esta cuestión de confianza non vai a sair aprobada e Ribeiro Común quere facer un chamamento ao diálogo. Insisto, e estou de acordo coa lectura inicial do señor alcalde, donde pode entender que se veña aquí a precisar unha cuestión de confianza, pode entenderlo hasta certo punto, porque tamén a legislación nos dá a oportunidade e o goberno non o actual, pero da mesma cor política, prorrogou outros orzamentos, desta vez non se quere facer. Eu entendo que é unha manobra política, pero unha manobra legítima, a todas luces legítima, e, por tanto, non a vou a criticar. Agora ben, nos entendemos que estamos no momento de facilitar a gobernabilidade e neso coincido co señor alcalde. Nos dixémoslo, e o dixen antes, 2016 e 2017, o común facilitou a gobernabilidade e, desde logo, a nós nos preocupa e, desde logo, o noso leitmotiv garantir a gobernabilidade da Ribadavia. Non aspiramos nunca a bloquear un goberno, sexa cal sexa. Entendemos que o goberno está para facilitar a vida dos nosos vecinos e vecinas. En ese sentido, creo que obriga dos que nos opoñemos aos orzamentos, do que nos opoñemos ao documento base para gobernar Ribadavia, e obriga a dar alternativas. E isto, como dixo desde o principio, creo que nestes 30 días, se así se consuma finalmente a nova aprobación desta moción de confianza, nestes 30 días estamos obrigados, os que non votamos a favor destes orzamentos, os que entendemos e dicimos ao goberno que o seu documento non nos vale, estamos obrigados a buscar alternativas, e a buscar alternativas de gobernabilidade, e a buscar alternativas pensando só nos vecinos, non nas siglas, non nos proxectos políticos de parte que temos cada un legítimamente, e si a buscar, desde o noso punto de vista, o interés xeral en base, sobre todo, ao programa. Porque este portavoz, cando menos, está xa un pouco, por non decir bastante farto, de que se poñan a súa boca palabras que nunca dixo. Entre eles, que eu quero ser alcalde. Mentira. En ningún momento, ni Ribeiro Común, ni Brais Fidalgo dixo, en ningún momento, sino que mo demostren que eu quería ser alcalde. Nunca. Creo que, antes de falar, podo entender a intención de certos grupos de intoxicar. O que non entendo é que a prensa, ademais, reproduzca isto que eu nunca dixe. E o reitero neste pleno. Nunca dixe porque, entre outras cousas, mentiras. Para Ribeiro Común, o máis fundamental desta situación na que se atopa o Concello de Ribadavia é de buscar un programa alternativo. Non pode ser que a oposición solo diga no. Ademais de dicir no, é legítimo, e ademais coincide con a nosa posición, estamos obligados a buscar alternativas. E desde logo, para nós, buscar a posibilidade dun goberno de progreso, dun goberno progresista, dun goberno que se basee, como volvo a decir, en políticas destinadas á súa veciñanza, sobre todo aos que o peor están pasando na crise, por lo tanto, reforzando os servicios sociais, reforzando a publicidade, garantindo que os servicios municipais sexan públicos, non se
elas a falar en base ao programa e, por suposto, sendo todo o xeroso que podamos ser en base, cando toque, se toca, falar de nomes. Desde logo, a nosa alternativa non pasa por falar de nomes e moito menos de exigir cargos. E ainda menos por a alcaldía, porque sabemos do noso peso electoral. Agora ben, hai que recordar unha cousa da lei vigente e do sistema político español, que é moi fácil. Os ciudadanos elixen concelleiros, e elixíronos a unos 13. Non elixiron alcalde. Que elixe o alcalde e que elixe o goberno este pleno. E eu entendo, e o goberno como entende, que desa obriga e desa responsabilidade non nos podemos evadir. Entre outras cousas, porque é o mandato que todos e todas temos. Insisto, no de programa e acordo para garantir a gobernabilidade. Desde logo, para ver un común, creo que chega o momento de facer e buscar un posible goberno de transición, un posible goberno de medidas de urgencia, por lo tanto, un programa uns parámetros claros de progreso social e de caminar a transparencia na xestión pública deste municipio e deste goberno, que desde o noso punto de vista non existe. Por lo tanto, así o decimos e é outro dos motivos que nos leva a facer esta proposta. Nos entendemos que este concello hai que cambiarlo de arriba a baixo e desde logo tuvieron como naceu para iso e desde logo vai a batallar este último momento e facer. Sin máis, agardo aos intervenciones do resto de compañeros e manifestar que nós non vamos a votar por esta cuestión de confianza e dos orzamentos. En 2018 e si facilitamos e proponemos buscar alternativas ao goberno actual. Sin máis, gracias. A nosa postura eu creo que quedou clara o pasado xoves. Desde o Brega, cando asistimos a reunións políticas, caracterizámonos por levar propostas claras e con contido. Non vamos a falar do maravilloso que é o mundo que estamos con. Pese a eso, nestes ornamentos, como xa dixemos o pasado xoves, en la que se recoñeron as nosas propostas, que entendemos que son boas e necesarias para Ribadavia, víamos o que hoxe debatemos, que este grupo perdeu a confianza no grupo de goberno. E perdeu a confianza porque creemos que non ten programa de goberno, que non ten unha línea lógica e encaminhada cara un punto do que se quere para Ribadavia, e iso nótase nos orzamentos, nótase tamén nos pactos aos que se chegaron nos últimos anos. Este goberno ten a mesma facilidade de pactar coa dereita que coa esquerda, porque denota que non ten unha línea política clara. Tamén ten a mesma facilidade de defraudar tanto a dereita como a esquerda, porque nin os pactos aos que chegou con un grupo ou con outro se viron realizados. Nos xo advertíamos no debate dos orzamentos do ano pasado que tiñamos serias dúbidas en que se fora a realizar as novas propostas e desta volta non comprobado que non se realizaron, non tiñamos a garantía de que as propostas se foran a levar a autor. A parte, da sensación de que o goberno está máis preocupado en dar a coñecer o mal que somos a oposición e o que bloqueamos o goberno, cando non é certo, pois en 2011 e en 2015, estando a mesma cor política no goberno, non se aprobaron os presupostos e non se bloqueou o Concello, pero, volvo a dicir, estáse máis preocupado en itinear a certos colectivos do Concello, en ver de juntarse coa oposición e ver de artellar novas fórmulas que permitan non xa só a gobernabilidade no Concello, sino camiñar cara adiante e irnos cara a unha Ribadavia mellor, onde teñamos máis servizos e máis capacidade de xerar ilusión e novas infraestructuras e novos proxectos para este Concello. Nos entendemos así, entendemos que perdemos a confianza neste Concello e por eso hoxe o noso voto non vai ser en contra da confianza. Non confiamos no goberno actual e o que nos leva tamén o que
especie de programa político. Desgraciadamente, o que estamos a vivir nesta última semana é a ausencia de debate de ideas, a ausencia de programas políticos, a ausencia de contraste de proxectos para Ribadavia e circunscribímonos a un debate partidista estéril que flaco favor que fai ás nosas veciñas neste concello. Nos creemos que a política municipal ten que ser moito máis seria do que este tipo de mecanismos se dan. O Bloque caracterízase normalmente por ser un partido serio ao que se dedica a contrastar ideas e proxectos políticos e non a falar de tira de tú para formeu, que é a sensación que se transmite moitas veces neste tipo de debates e seguimos insistindo no que decimos. Creemos que o problema do goberno actual é que non ten un programa político e por eso nos non apoyamos os presupostos e por eso nos tampouco confiamos neste goberno. Ben, gracias. Bo día a todos e a todas. A verdade é que, evidentemente, coincido no feito de que non hai que caer na reiteración de argumentos. Acabamos de vivir aí unha semana de debate sobre o orzamento municipal. Eu creo que as posturas dos grupos foron perfectamente claras naquele momento para justificar o voto de cada uno, no sentido que sería cada un dos votos, ben sexa a favor ou ben sexa en contra, e desde aquel ata hoxe, evidentemente, nada mudou. Seguimos exactamente igual. Nos justificábamos o noso rexeitamento ao orzamento en que fixemos un traballo constructivo de chegar un documento con 23 propostas, o que incluso no último pleno se lle tachou de carta aos Reis Magos, co cual entendemos que desde logo a vontade de acadar acordos non parece real por parte do goberno cando se ridiculiza ou se pretende ridiculizar as propostas que fan positivos grupos da oposición. Evidentemente, cando non se inclúen as terceras que cruzamos un documento orzamentario, pois non podes apoiar ese documento. Evidentemente, hai muchísimas razóns que van máis alá tamén por cuestións de proxecto político que vamos reiterado ao longo de toda esta legislatura e que eu creo que non é o momento de repetir agora, por unha cuestión de que xa digo, están recollidas en actas e que temos presentado en moitísimas ocasións. Nos evidentemente confiamos e creemos na posibilidade do goberno municipal de levar a cabo políticas activas para mellorar a situación do concello. Nos entendemos que o goberno actual pois non exerce esa capacidade e, por lo tanto, nos xa en un primeiro momento sinalamos que Ribadavia precisaba un cambio de rumbo e unha volta de timón e seguimos pensando exactamente o mesmo. Por lo tanto, obviamente, xa con nuestro remato, pois nos non apoiaremos o orzamento e por extensión rexeitaremos tamén a cuestión de nuestro remato. Muy bien. ¿Está bien? Sí. Buenos días a todos. Gracias por a vosa presencia. Ben, efectivamente, que todo o que se estuvo exponendo aquí por diferentes grupos é reiterar prácticamente o propio debate que se fixo pois o propio orzamento. Eu penso que o grupo de goberno con esta medida que por moitos está sendo criticada, eu penso que é unha medida valente, porque aparte foi unha medida tamén que anunciamos o propio día do pleno cando os presupostos non saíron aprobados. Nos dixemos que non estábamos dispostos a estar aquí a calquer precio, é dicir, dixemos que os que estábamos aquí, que levábamos a unha trayectoria que penso que bastante longa desde o ano 2003, penso que estábamos acostumbrados sempre a traballar con un documento que para nós, que era o FALO, era un documento dos máis importantes que se pasaban pois, por esta corporación, por este plenario, que son os presupostos. Que é a guía do que a acción do goberno e a acción do propio concello pois, ten que seguir. Nos invitaban a seguir traballando pois, con orzamentos prorrogados, que, primeiro, non é a nosa filosofía, non é a maneira de traballo nosa, polo tanto, unha vez que a oposición se entende para non aprobar os orzamentos, nós entendemos que a oposición se ten que entender para presentar unhos novos e gobernar este concello. Nós así o entendemos, por eso é o paso que nos dá a traer esta cuestión de confianza. Os orzamentos nós entendemos que son reales e realizables. Hai un compromiso con diferentes sectores do que é o Concello de Ribadavia, hai un compromiso tamén con rural e se trata, pois, en definitiva, pois, unha acción que o goberno ten que facer porque así o exixe a lei.
E moitas veces se exixen para justificar diferentes cuestións que os orzamentos estean aprobados. Por lo tanto, nós non vamos a mudar cando anunciábamos daquela volvemos a anunciar que nós non lle temos pegamento a esta silla, máis ben todo o contrario. Por lo tanto, si os presupostos que nós presentamos co grupo que sostén o goberno e tamén compromiso con Galiza, que agradezco públicamente o seu apoio, entende que son os millóns orzamentos para Ribadavia, entendemos que se nos salen aprobados, a oposición se ten que entender para formalizar os estudos e presentarlos. Se hoxe non sale a cuestión de confianza, pois temos moi fácil, ustedes teñen un mes para presentar un candidato que se ponga de alcalde, e nos pasaremos a oposición, o dicías outro día, amigos igual, e seguiremos traballando por Ribadavia. Eu penso que a acción do goberno é valiente, que non é agacharse detrás do sillón, detrás da mesa, para seguir aquí deixar de número máis, nos exponemos as cuestións que hai na mesa, e ademais nós entendemos a súa postura e ustedes teñen que entender a nosa. Como se nos dicía que era por a parte do grupo que era unha acción chantajista, non é unha acción chantajista, é unha acción realista, porque nós entendemos unha maneira de política municipal que é formal e rigurosa, con compromiso con vecinos. Nós podíamos seguir aquí traballando. Os capítulos sus, excepto algúns, o capítulo 1, excepto algún detalle, pode seguir funcionando. O Concello sabe que vai seguir funcionando. E incluso para as arcas municipais é máis interesante que nos aproben os orzamentos, porque hai unha forma moito maior. Porque o capítulo 6 non se prorroga. Por lo tanto, non hai inversión, non hai gasto. E nós entendemos o noso compromiso é que a cidadanía e o noso maior reto é o capítulo 6. É por eso por lo que levamos estado aquí desde o ano 2003. Entonces, como non lle temos apego a este sillón, presentamos esta cuestión de confianza e non temos ningún tipo de medo ni nada a que se nos pase para a posición. Por lo tanto, eu entendo que é un goberno valiente, nada, pues por eso presentamos. Ahora, se ustedes pretenden que o goberno está esgotado, den un paso adiante, nada máis. Manuel. Claro, reitero, pero isto un pouco máis que decir. Eu este goberno que vivo con este grupo vai a poder Gracias. ¿Reunión en común? No, nós non queremos un segundo turno, creo que no primeiro está xa todo exposto e sobre todo agradecer o talante e a intervención mesmo dadas as circunstancias do portavoz do goberno, nada máis. Eu creo que xa expuxemos definitivamente os nosos argumentos acerca da falta de confianza no goberno, que sin máis está bien. Muy bien. Non temos máis. Pues evidentemente no sé que temos al director. Yo creo que decía Javier perfectamente. Algún grupo decía que non se podía facer este tipo de chantaxes. Eu creo que non. Decía Javier, non é ningún chantaxe, polo contrario, é un mecanismo que evidentemente temos todos os que estamos gobernando, e, por tanto, podemos sumar. Todo o contrario sería non ser un goberno responsable pois que nos fixeron aquí. O decía Javier, e eu o reitero. Nós nunca prorrogamos os orzamentos porque quixemos, prorrogamos os orzamentos porque evidentemente somos un goberno responsable. E sempre que o fixemos porque era o último ano e evidentemente con esa mesma responsabilidade entendemos que o cambio de goberno, sexa da mesma cor ou sexa de unha cor diferente, ten que levar aparellado esa ruta da que falamos deles. En esa ruta nós temos claro cal é o noso posicionamento político dende que estamos aquí, dende o ano 2003. Por certo, eu de pactos de goberno, ata onde eu sei, só houve un pacto de goberno co Bloque Nacionalista Galego. Non hai ningún outro que se poida decir. Por tanto, decepcionar a esquerda e a dereita son apreciacións que se fan, pero non son a realidade das cuestións. A realidade da cuestión é a que é, que esa é a realidade. Tanto decir outra cousa como decir aos ciudadanos, e non creo que estemos para. Por tanto, eu entendo que cada un ten o seu posicionamento, evidentemente vostedes rechazan os orzamentos e nós
temos que, con ese faro que nos leva guiando desde o ano 2003, no que algún grupo, volvo a incidir, tamén compartía esa visión de como se ten que gobernar, e agora non a comparte, legítimamente, ainda que incorpore partidas ao orzamento, e despois diga que os responsables podemos ser os que estamos gobernando, non? Eu creo que quen incorpora partidas e di que son boas, volvo a reiterar os mesmos argumentos que outro día. Entendo que cambie menos, ainda que as partidas que presenta o goberno non lle gustan, as partidas que presenta ese mesmo grupo, evidentemente, cando menos deberían derivar nunha abstención para que as súas propias partidas se fixeran en marcha. Así lo entendemos nós e así o seguimos defendendo. Por lo tanto, o orzamento non só se trata das partidas que incorporou algún grupo, como tamén agradezco, evidentemente, xo dixen outro día, as que incorporou o Compromiso por Galicia. Pero hai unha cousa que está clara. Nós temos uns orzamentos que aquí se dixo, que van medrando cada día, que, por lo tanto, son mellores orzamentos cada ano. En ese sentido, nadie discutiu o contrario. Se pode discutir, evidentemente, que cada un teña a súa visión política. Pois, obviamente, claro que temos. A confianza dos grupos, perdone que lle diga, nós, cando nos sentamos aquí, non a tuvemos xa cando nos presentamos á alcaldía, evidentemente, cando fixemos candidato a alcalde, porque cada un dos seus grupos votouse a si mesmo, se non recordo. Por tanto, esa confianza xa non foi muita. Por tanto, non é algo que a nós nos sorprenda ni nos colla ahora nunha cuestión política que sexa ningún drama. O que teñen que facer vostedes, eu dicía algún portavoz, evidentemente a partir de que isto non se ve, é que teñen que facer ver aos ciudadanos que se o goberno está derrotado, como vostedes dicen, nós evidentemente non estamos derrotados, senón non estaríamos plantexando esta cuestión de confianza, seguiríamos un ano e medio con eses orzamentos pois prorrogados e quedaríamos neste sillón, como algúns lle gusta decir, tranquilamente, mentras vostedes dicen que se vota e saberíamos as eleccións o que ocurre, e, por tanto, esa sería unha acción política que calquera levaría a cabo, si tuvera moito apego ao poder. Pero é que nós, precisamente, e volvo a incidir a todos, o dixen moitas veces, a nós a única ansia de ter poder é para cambiar a vida dos ciudadanos. Evidentemente, para cambiar a vida dos ciudadanos, nós temos que ter un documento onde haxa os orzamentos que leven aparellados unha cuestión política, unha cuestión de ver o que queremos facer. Nós temos estes, e os que podemos facer, evidentemente que son os que podemos facer, que nos gustaría facer outros moito mellores, a todos. Xa dixen outro día, seguramente que nos pregunten a todos e todos queríamos incorporar moitas cousas, pero non se pode decir que non sexan ningúns orzamentos reales, nin que sexan uns orzamentos que non cumplen, por certo, co máis determinante para nós e a nosa guía, que foi sempre, que son os mellores, non é que sexan os servicios sociais, pois que son de referencia, non, o dice a Xunta de Galicia, son os mellores servicios sociais que hai na provincia de Ourense en relación, evidentemente, co tamaño que temos. E iso non o digo eu, o alcalde. E tamén é verdade unha cousa, evidentemente que están sufragados por moitas iniciativas que venen de outras administracións e por moitos programas. Home, faltaría máis. É moi sinxelo. Si queren facer outra fórmula, eu estou encantado que nos poñen os recursos a nosa disposición e nos os gestionamos. Pero é que como está actualmente a cuestión diseñada, hai unha ventaxa que temos que os traballadores municipales de un servicio que creamos da nada, que eu volvo a repetir, da nada, porque aquí os servicios sociales deste concello eran dunha forma, vamos a deixar así, diferente, pois hoxe son sempre. Por tanto, esa é a nosa forma de entender a política. E nadie nos pode decir que non foi así desde sempre. Escoitar como que hai que ser serios. Pois claro que hai que ser serios. Precisamente por ser serios, tenemos unha cuestión de confianza. Porque, volvo a dicir, o que non é serio é dicir que nós somos moi malos, que temos uns orzamentos moi malos, e despois que non se plantexe unha alternativa a eses orzamentos. Porque xa non digo un goberno, que saberemos si será logrado
plasmar esa alternativa a este goberno tan malo. Digo, se hai unha alternativa aos orzamentos. Decía o Partido Popular, é que nós tachamos as iniciativas que fixe o Partido Popular de carta aos Reis Magos, non? Nós dixemos eso nun contexto determinado. Dixemos eso porque, evidentemente, 1,5 millón de euros que tiña que incorporar ao orzamento propios do propio Concello era unha carta aos Reis Magos porque é inviable desde o noso punto de vista económicamente. Si vostedes agora que teñen oportunidade de conformar esa nova alternativa de goberno son capaces de demostrar que eses orzamentos alternativos con ese 1,5 millón de euros, con esa baixada dos 400.000 euros de IBI, son capaces de facelo e son capaces de traernos aquí e poñeros en valor, fíxese vostede o que le digo. Nós somos capaces incluso de sentarnos a negociar eses orzamentos con vostedes e de chegar a un acordo. A ver se somos capaces de facer. A ver se son capaces de decirle a todos os concelleiros que hai aquí que é viable facer eso, que é viable poñer pois 300.000 euros para unha partida que ni siquiera está aprobada na propia Xunta de Galicia. Entón, home, eu non é que deixara de creer nos Reis Magos, eu ainda podo creer neles, pero nas cousas como dice o comercio, son o día a día, pois me gusta ser máis pragmático e máis serio. Nós o que decimos en base ao que está aquí é que nós entendemos isto como un mecanismo normal, democrático. Precisamente a democracia que nos puxo aquí e a democracia que nos vai quitar daqui. A nós non nos vai quitar outros motivos nin outras cuestións. Se democráticamente vostedes son capaces de conformar ese goberno, o decía meu compañeiro, nós tranquilamente vamos pasar a posición. E digo máis, podemos que les ter a claridade e a seguridade do seguinte: como nós somos un goberno serio e responsable, seríamos unha oposición seria e responsable. En esa oposición seria e responsable seríamos que, xo digo claramente, para que non haxa malos entendidos, nós seremos quen de facilitar que se aprobe un PSOE que está a punto de sair despois de 23 ou 24 anos, que tamén algo terá que ver un goberno esgotado. Somos capaces de aprobar. Evidentemente, só ponemos en toda a mesa que, ainda que estuvermos na oposición, o vamos a facer. Vamos a ver se vostedes, conformando un novo goberno, son capaces de decir o contrario que dixeron algúns a non aprobación dese PSOE. Pero nós o faremos. Faremos o mesmo no goberno e na oposición. Nos sentaremos tamén, se somos oposición, a falar de orzamentos reais e non de cartas aos Reis Magos. E orzamentos que axuden aos vecinos e as vecinas deste concello. E nos sentaremos e incorporaremos partidas, e é así, e despois as votaremos a favor, non as votaremos en contra. Teñan vostedes claro. Tamén faremos outras cousas. Tamén somos capaces, que se fai moitas veces demagoxia nese sentido, que tamén facilitaremos gobernar aqueles que o plantesen cas súas habitacións exclusivas e non facendo demagoxia sempre dos soldos políticos. E digo isto porque tamén é un recurso moi reiterativo que se fai. Se dice sempre que este goberno, que como ten os soldos aprobados, que non iba a facer cuestións de confianza, os intenta dicir, non, aquí estamos valientemente a decirle aos ciudadanos que nós estamos aquí a gobernar, e para gobernar hai que ter orzamentos. E nós en ningún momento nos vamos a amarrar a este sillón por ter ese soldo. Entón tamén decimos que se estamos na oposición, que a mesma coherencia, votaremos a favor das mesmas habitacións que hoxe se teñen, que son xustas, necesarias e austeras para un concello como é o de Ribadeo. Pero diremos o mismo, e votaremos a favor, e diremos o mismo que retiremos cando as presentamos. Vamos a ver se esa posible alianza tamén di o mesmo, porque recordo que algún grupo decía que só tiña que haber unha e algún outro grupo decía que había que rebaixar un 10%, xa deses sueldos austeros. Recordo, 1.400 euros ao alcalde e 1.000 euros a cualquiera. O digo para que tamén se sepa que nós apoiaremos eso tamén. Por lo tanto, aquí
aquí as cartas boca arriba. Tamén digo que non faremos política co asilo e tamén o digo claramente, tamén apoiaremos as accións que este goberno ten levado a cabo. Tamén o faremos, e non faremos política de asociar un goberno alternativo. E xa o digo tamén, así de claro. Igual que tamén digo que apoiaremos con toda contundencia as accións que haxa que levar por parte deste Concello para conseguir o centro de saúde que nos debe a Xunta de Galicia dende fai 10 anos. Tamén o digo con toda a contundencia. E algúns terán que desdecirse, se están no goberno, de cousas que dixeron de que este goberno non plantexe na Xunta de Galicia. Teránse que desdecir. E terán que afrontalo. Pero nós estaremos aí para afrontar. Por tanto, normalidade democrática. Normalidade de entender as cousas como son. Que cada un, evidentemente, dice aquí que os alcaldes os elixen os concelleiros. Claro, que os concelleiros os elixen os veciños mayoritariamente, e a nós se dá a casualidade que despois de tantos anos, como dicen vostedes, seguimos sendo a forza máis votada deste Concello, a pesar de que cada día haxa máis candidatos a ser. A pesar disso, cada día os veciños nos siguen votando mayoritariamente. Estamos seguros que en calquera das situacións que ocurra, tamén estamos seguros políticamente, ben sexa na oposición ou ben sexa seguindo no goberno, vamos a volver a ser a forza máis votada. Porque os ciudadanos tamén entenden quenes son os gobernos serios ou quenes son despois tamén a oposición seria. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias, e dentro de eso veremos cada un se é responsable do que aquí se acaba. Nada máis, hai que votar. Claro, hai que votar, pero como explicar, hai que votar, pero esta votación é nominal. Quero dicir, supoño que o sabredes, e por tanto, tenemos que empezar, vamos, que chame, neste caso, que chame un por un aos conselleiros desta corporación, o señor interventor, e que se someta a votación, pois, co voto favorable a cuestión de confianza, ou voto desfavorable, ou abstención, neste caso. Por tanto, Ricardo González Amaro, sí. María López Touza. Javier Iglesias Sendín. Noelia Rodríguez Travieso. César Manuel Fernández Gil. No. Miguel García Domínguez. No. Clara Lorea Soto. No. Celso Sotelo Barroso. No. Mariluz Espósito Pérez. Xacobe García Soto. No. Brais Fidalgo Martínez. No. Manuel Vázquez López. Favorable. José Ignacio Gómez Pérez. sí, pero ben, de la rexeitada, e, por lo tanto, como se decía no punto primeiro, pois dentro de un mes, ustedes teñen a oportunidade de conformar unha alternativa, e se non, este goberno seguirá traballando como era o seu deputado. Muchas gracias.